Despois de que se veña de coñecer a decisión da Xunta de Galiza de fechar cun valado o perímetro exterior da antiga estación de autobuses, desde o Bloque Nacionalista Galego exiximos tanto da Xunta do Partido Popular como do Goberno Municipal de Abel Caballero que cooperen para ofrecer unha alternativa habitacional digna ás persoas en fogar que facían uso desa instalación e tamén as que están utilizando a nova estación intermodal a carón de Vialia. É indecente que a única medida que adopte a Xunta sexa fechar a estación sen atender as persoas en situación de exclusión social e clara vulnerabilidade que se vían obrigadas a malvivir nas súas inmediacións precisamente pola falla dunha verdadeira política de integración social por parte das administracións galega e municipal. Ademais, queremos lembrarlle ao Goberno Municipal de Abel Caballero a obriga legal, de acordo previsto na Lei de Bases de Réxime Local, que ten o Concello de Vigo de brindar asistencia e atender as persoas en situación de emerxencia social. A pobreza non se combate con valados nin quitando as persoas empobrecidas da vista. Ten que enfrontarse con políticas públicas que aposten na xustiza social e axuden a quen máis o necesita. Por iso, temos que seguir a denunciar a insensibilidade dun goberno local que, malia xestionar orzamentos de máis de 300 millóns de euros anuais, non ten a máis mínima vontade de ofrecer alternativas ás arredor de 200 persoas que malviven nas ruas da cidade tendo en conta que o albergue municipal dispón de menos de 40 prazas en unhas condicións moi limitadas e precarias. Humanizar de verdade é poñer as persoas por diante. E o que queren e merecen as viguesas e vigueses é que Vigo sexa a mellor cidade para vivir, pero para todos e todas, sen exclusións.